Ola, alumnado de cuarto da ESO, pois hoxe chegamos ao último día do tema de análise, que como é o último tema do curso, pois tamén ao final acaba sendo o último día de clase ordinaria. Así é como estaba previsto na programación que vos dei o primeiro día de curso. Estaban previsto 16 sesións para este tema de análise, ao final, bueno, esta vai a ser a sesión número 17, estaba previsto que houvese precisamente hoxe o exame final. Entón, bueno, como non temos exame, pois acabamos o tema hoxe, pero xa vos digo, ao final estamos no remate deste periplo de clases virtuais a través de vídeos. Mirade, vamos á última páxina. Na última páxina, o que se vos propoñen son unha serie de gráficas de funcións que se supón que tedes que coñecer perfectamente. Esta é unha recta con pendente positiva, este é un logaritmo, esta é unha recta con pendente negativa, esta é unha función de proporcionalidade inversa, outro logaritmo. Ben, entón, a idea é que vos identifiquedes as fórmulas que están arriba coas gráficas que están abaixo. Eu vou a facer algunha delas e deixo para vos que fagades outras. Por exemplo, vamos a ver. Este é un exponencial, vale? Este é un exponencial, por qué? Porque sei que ven moi pegadiña ao eixe, sempre subindo, e que no 0 vale 1, e que despois do 0 sube moi rápido. Ben, esa é unha característica propia da exponencial. Só nos faltaría saber cal é a base da exponencial. Para eso simplemente teño que mirar cal é a imaxe do 1. Se a imaxe do 1, neste caso, é o 4, pois sei que se trata de a función f de x igual a 4 elevado a x. Onde está? Aquí está, vale. Entón, si vos parece, pois por completalo, podo numeralas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Ben, entón, efectivamente, esta sería a función 1, de acordo? Vale. Ben, vou deixar vos que fagades algunhas, eu só vou a facer algunhas delas. Ben, esta é de proporcionalidade inversa. As de proporcionalidade inversa sempre son un número dividido entre x. Que número? Pois a imaxe do 1. A imaxe do 1 é 2. Vale, pois entonces vai a ser a función 2 dividido entre x. Busco aquí está. Esta sería a función 2. N. Ben, esta é unha logarítmica con base inferior con base entre 0 e 1, porque as logarítmicas con base superior a 1 son como esta, como a 12, por exemplo, ou como a 7, de acordo? Entón, usei que a 3 é unha logarítmica con base inferior a 1. Cal é a base? Bueno, pois a base inversa do 1. Neste caso, aparentemente 0,6. Pero bueno, se busco, solo hai unha logarítmica, sí, aquí está. Se busco a logarítmica con base entre 0 e 1, solo hai unha. Vedes que é a única que hai, vale? Esta sería a 3, de acordo? Ben, esta é unha recta que ten unha pendente negativa e que corta o eixe I no 2. Por lo tanto, tamén é fácil de identificar. Recta con pendente negativa que corta o eixe I no 2. Donde hai unha recta con pendente negativa que corta o eixe I no 2, esta é unha recta con pendente positiva. Esta, aquí está. Recta pendente negativa que corta o eixe I no 2. A pendente é menos 3. Sí, é menos 3 porque se dibuixo un escalón, o alto 3 entre o ancho, 1 dá 3. É negativa, menos 3, máis 2. Vale, esta é a función 4. Bueno, creo que xa vou a deixar que sigades vos. Bueno, igual fago vos esta que é unha parábola triste. Parábolas tristes, non sei se hai máis, non hai máis porque hai unha parábola alegre. Daquela, unha parábola triste que vexa, unha parábola, o sea, con algo multiplicado a x cuadrado e que o número que multiplica a x cuadrado sexa negativo, hai que buscala. Non está, esta é unha parábola alegre, mirade, esta é a parábola triste. Aí está, parábola triste, sería a 5, vale.
A 6 xa facedes vos, porque é semellante a 2. A 7 xa falamos dela. A 8... bueno, a ver, como diferenciar a 7 da 12, por exemplo? Bueno, pois comento vos o tema da 7 e a 12 e o resto casi deixo que o fagades vos. A 7 sería un logaritmo con base maior que 1. Por qué? Porque ten esta forma sempre ben pegadiño o eixe y hasta o x igual, bueno, hasta o punto 1, 0, sempre pasa polo punto 1, 0, e despois vai moi deitadiño. Vale, entón, como sei cal é a base do logaritmo? Bueno, a base do logaritmo é a imaxe inversa do 1, o sea que me coloco para igual a 1 e vexo canto vale x. Vale, x vale 5, así que esta é o logaritmo en base 5 de x. Mirade este daqui. Logaritmo en base 5 de x. Moi ben, esta é o número 7. Ben, bueno, pois agora xa deixo que fagades vos a recta que sube, a exponencial, a parábola alegre, proporcionalidade inversa, neste caso con un k negativo, xa vedes, unha logarítmica, que tedes vos que decirme cal é a base, e bueno, esta sería tamén unha logarítmica con base entre 0, unha exponencial con base entre 0 e 1, tamén a imaxe do 1 sería a base da exponencial, pero bueno, buscadela vos, e estas é a famosa función raíz cadrada. Esta é raíz cadrada de x e esta raíz cadrada de menos x. Bueno, facedeo vos, buscadeas e unha vez que fagades fagades este exercicio que os rematedes, sacades unha foto, cargádelo, e esta sería a tarefa, xa vemos, unha tarefa sinxela para o último día de clase, pero bueno, é unha tarefa que a mí me interesa especialmente, porque con esta tarefa eu, ao final, o que estou tratando de avaliar é que vos saibades efectivamente identificar as gráficas destas funcións que se chaman elementais en matemáticas, exponenciais, proporcionalidade inversa, logarítmicas, rectas e parábolas, que saibades identificar ao velas e que saibades, nada máis ver a gráfica, como é a súa fórmula. E ou ver a fórmula, saber como é a súa gráfica. Hai que ter esa identificación clara, non? Entón, bueno, con este exercicio asegúrome que estas ideas van quedando claras e, xa digo, este era dos últimos obxectivos que nos marcamos para este curso de cuarto da ESO. Bueno, ao final, efectivamente, ao non termos ensino presencial, pois vímonos pouco, pero bueno, vos gravar un vídeo, gravar aí un vídeo de despedida que vos lo coloco o venres, de acordo? E con iso, pois, damos por rematado o curso. Veña, vémonos o venres, no vídeo do venres. Veña, chao.